cobrando una media de 7 euros a hora, donde va incluido todos los conceptos salariales, ¿no? Va ahí a indemnización, a liquidación, a pagas, todos los conceptos salariales, horas extras que te puedas imaginar están metidos en esas 7 horas. Lo que menos fai son 10 horas de trabajo diarias, entre 10 y 12 horas, trabajan también festivos y días festivos de convenio, ¿no? Unha vez máis, ten que ser a CIGA que denuncie esta situación de precariedade que é consentida por parte da empresa principal, é consentida pola Inspección de Traballo e é consentida pola Xunta de Galiza. Non? Os traballadores que en este momento están prestando os seus servicios teñen unhas condicións de traballo e de seguridade que non son en este momento condicións do siglo XXI. Estas irregularidades evidentemente non van a nómina, co consiguiente deterioro nas cotizacións de traballo e as consecuencias que iso leva que pues, nas arcas da Facenda e da Seguridade Social. Esta movilización enmárcase dentro da denuncia aos níveis de sobreexplotación de precariedade que existe con carácter xeral hoxe por hoxe, en especial como sigue sendo e estando moi presente na obra pública e nunha obra tan significativa como a que temos aquí, que é a da Ponte de Rano. A necesidade de lanzarse a iniciativas de denuncia e de dar alternativa para unha mellora das condicións de traballo ten hoxe aquí un exemplo con esta movilización.